Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Alvariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Alvariño Rías Baixas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Coas vendimas xa rematadas, as destilerías comezan a funcionar para elaborar as augardentes. O bagazo que nos deixa a uva pode dar aínda máis de sí, converténdose nunha materia prima de luxo para estes produtos tradicionais. Este proceso coñécese moi ben na destilería da adega Gilia Armada, inscrita no Consello Regulador das Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia. A súa historia comeza hai máis dun cuarto de século. A historia, comeza fai máis de 25 anos. Ansela Gil e Marisa Gil comenzaron co negocio. Claro, como aquí sempre hubo viña, sempre hubo albariño, pois utilizaban o bagazo logo para facer o augardente, non? Marisa é química, entón pois especializouse logo en enología, viu que o bagazo de albariño pois era unha materia boísima para destilar, non? Empezaron con ese negocio. Hoxe en día é frecuente ver nas destilerías os sistemas movidos por vapor, unha maquinaria que o visitante non poderá atopar en Gilia Armada. Aquí mantense o carácter artesanal deste proceso, elaborando as augardentes nos tradicionais alambiques de cobre. Se empezou a producir pois dunha forma moi natural, co réxime de destilador artesanal, que non hai moitas empresas con este réximen, pois sigue destilándose da maneira tradicional, cos alambiques de cobre, non? Con esa materia prima, co augardente branca, pois logo fixose a fábrica de licores, facendo pois en maceración outros tipos de licores tradicionais e de outras recetas tamén pois recuperadas, antigas, non? As augardentes e licores etiquetados baixo a súa marca elabóranse co bagazo dos seus viñedos. Cada vez que enchen os alambiques, o proceso prolongase unhas 4 horas, controlando a calor que se aplica para conseguir un ritmo de destilación lento e constante, para aproveitar os aromas que van xurdindo. O procedemento basease en 2 procesos físicos, a vaporización primeiro e a condensación despois. O proceso, recibimos o bagazo da uva albariña, que é o que temos aquí. É un bagazo que ten un proceso de fermentación, non? Que é xusto despois da vendimia. Entón, recibímolo e os alambiques están abertos, non? O primeiro proceso pois é botar palla no interior, auga coa palla, e logo xa bótase o bagazo. Hai que botar un pouco líquido de agua, non queimase. Claro, é como unha base, non, que hai no interior, e logo bótase o bagazo, vai cheando ata arriba de todo, non? Logo empeza a evaporarse, non? Hai que deixalo que fermente, que ferva. Unha vez que ferve, tápase cos as 2 pezas, e aquí leva agua,
para refrigerar o vapor, para que enfríe, para convertirse en líquido. É o que estamos vindo agora. Desta volta, os alambiques traballaron durante 3 xornadas repetindo este proceso que dá como resultado a augardente branca. Claro, non é unha cousa exacta, pero, bueno, pois máis ou menos depende tamén do ano, non? Da calidad, das características do bagazo, pero, bueno, máis ou menos pois son 5.000 e pico kilos de bagazo, que é moi pouquiño, é unha presa moi pequena. Con eso, pois, alrededor de 500 litros, unha cousa así, pero, bueno, depende do ano. Augardente branca, augardente de ervas, augardente tostada de ervas e licor café son as elaboracións de Gilia Armada, que ademais están amparadas polo Consello Regulador das Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia. Representan tamén a aposta desta adega cambadesa por manter a tradición e a cultura que rodea estes produtos, conservando o proceso na súa vertente máis artesanal. Pensamos que tamén é unha maneira de conservar este tipo de tradicións, é outra calidade tamén, ten outro tipo de características distintas ao augardente, non? Eso notase. Bueno, pensamos que é bonito e interesante, non? Para a cultura nosa tamén. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Primeira edición e primeiro éxito para a festa de exaltación dos viños do Concello de Meis. Meus Viños gañou a batalla ao mal tempo e durante toda a fin de semana centenares de persoas achegáronse ata a carpa da Praza de España para degustar os caldos das adegas asistentes. Porque esta é a primeira festa que nace deste goberno, que apenas levamos 4 meses, casi 5 no cargo, e sí que tiñamos ganas de facer esta festa, porque non sempre dixemos que se algo diferenciaba a Meis, este concello tan grande en extensión da comarca do Charnés, que non ten mar, as súas xentes, as súas culturas, as súas tradicións, e todo eso non se entende se non é falando do sector vitivinícola, porque sí, como dicía José Ramón, é un terreo en extensión que ademais aporta grandes viñedos pois a todas as adegas e a todas as cooperativas que están hoxe aquí presentes. E esta festa non tería sentido sin as adegas. Grazas, en primeiro lugar, a todas e cada unha delas que aceptaron estar aquí en esta festa, que era a primeira festa, non sabían como iba a ser, e, sin embargo, aceptaron de boa gana estar aquí. 11 stands ocuparon o espazo baixo a carpa instalada na praza. A cita contou coa presenza das 4 grandes cooperativas do Salnés, que se sumaron a outras 7 adegas do Concello meisino. Pensamos que esta festa tiña que ser agora, despois da vendimia, hoxe o día que Adrounos Val, porque é un momento de descanso despois da época da vendimia, despois de unha época de nerviosismo, e seguramente para as adegas antes de outra época de nerviosismo, que é cando empezan como os embotellados de cara ás Navidades. Por iso pensamos que o mes de outubro era o mellor momento. É unha festa pensada para os veciños e para as veciñas de Meis, un lugar de encontro, un lugar de relación entre as asociacións, de feito invitamos a todas, entre clubes, entre adegueiros de distintas adegas, entre cooperativistas de distintas cooperativas, porque aquí, ao fin e ao cabo, todos somos veciños e todos queremos que o velado lle vaya ben. Neste primeiro ano a festa contou cunha pregoeira de excepción. A organización encargou a apertura da festa a Marisol Bueno, adegueira de Pazo Señoráns e a primeira presidenta do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas. Siempre es un honor hacer un pregón sobre el albariño, y más aún es hacerlo en algo que comienza, en algo que se hace por primera vez, y más en el concello donde yo he desarrollado toda mi labor alrededor de la viticultura y del vino, y donde hoy por hoy tengo mis viñas y mi bodega. Bueno destacou a importancia do viño como dinamizador económico e cultural, un sector que asegurou ten relación con todos os aspectos da vida das persoas. El mundo del vino de calidad, como lo es el albariño, es algo lo que es vivo, sobre lo que siempre tienes que aprender, algo que nunca acabas de conocer del todo. Un mundo lleno de matices y de 1000 posibilidades. Un mundo unido a la cultura y a la gastronomía. Un mundo unido a la naturaleza y al mismo tiempo un mundo muy social.
en el que las relaciones humanas son muy importantes. En fin, un mundo muy enriquecedor que es capaz de cubrir casi todas as facetas de la vida. Neste mundo, Marisol Bueno destacou o traballo realizado polos pioneiros do sector e polo Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas. Tamén a aposta que fixeron os caianos souberon ver o potencial do albariño. Creo que en Rías Baixas hemos hecho una revolución agraria, gracias al trabajo desinteresado de mucha gente, que no solo se han ocupado de su finca, de su trabajo, de su bodega, sino también del mundo global, de la generalidad, de lo que es un bien común, que es Rías Baixas. Y hemos convertido algo que estaba ahí en un bien económico, que no lo era, en un sector con una facturación importante, y lo que es más importante, repartida entre muchísimas familias. Hemos creado un consejo regulador serio, ejemplo para muchos otros de España. Hemos hecho unas rutas del vino, que creo que son las primeras de toda España. En fin, como digo, hemos hecho una revolución agraria. Hemos convertido algo que ya existía en un motor de desarrollo para nuestra zona. Y ha sido un trabajo coral. Por iso, no seu papel de pregoeira ergueuse como a voz do pasado, pero tamén do presente e do futuro, para seguir impulsando un sector que cualificou como exemplar polo seu traballo serio e rigoroso. Animo a todos, a los que somos de aquí, a sentirnos orgullosos de los que hemos logrado, de nuestros vinos, de lo que tenemos. Y a los de fuera a que nos valoren, a probar nuestros vinos y a visitar nuestras bodegas y conocer el trabajo, el amor y la dedicación que hay detrás de cada botella de vino. Por último, quiero dar las gracias al Consello por esta oportunidad de dar visibilidad a las bodegas y a los viticultores de Meis. Ahora, sobre todo, que hemos pasado de ser, yo creo que antes éramos 2 bodegas, a ser ahora bastantes. Y sobre todo quiero reivindicar la bondad de nuestros maravillosos vinos. Así que terminaré, aunque no tengo copa, haciendo un brindis por el albariño, por Rías Baixas y por su gran futuro. Viva el albariño y viva Meis. Con estas palabras, Marisol Bueno abriu a primeira edición de Meus Viños. A degustación dos viños na Carpa da Praza foi a actividade central, pero non a única, que conseguiu atraer numeroso público. Visitas ás adegas, un show cooking a cargo do chef cambadés Yayo da Porta e os viños Mar de Frades e actuacións musicais tamén foron algunhas das propostas desta primeira edición de Meus Viños. Outra das actividades protagonista do programa foi o concurso de cata dirixido polo sommelier José Luis Aragunde. É unha festa que facía falla tela, porque, aunque hai algunhas discrepancias, é un territorio onde hai quizá un dos que máis viñedos hai da denominación Rías Baixas, e non tiña unha festa propia de exaltación dos seus caldos. E tamén, como dicía José Ramón, pois sirve tamén para un homenaxe a todos aquelas e aqueles que traballan as viñas, pero tamén os bodegueiros e as bodegueiras, que ao final son os que nos poñen dispois eses magníficos caldos cima da mesa. A primeira edición de Meus Viños coincidiu co desembarco da BTT Ruta do Viño Rías Baixas no Salnés. Máis de 200 ciclistas participaron nesta cuarta edición da proba, a primeira que se celebra nesta subzona. Á fronte do pelotón estiveron os 3 embaixadores da cita, Lara Lois, Ramón Mella e Ramón Troncoso, que marcaron o inicio do percorrido ás 9:30 da mañá do domingo. Os participantes gozaron dunha ruta de preto de 40 km que os levou por viñedos, adegas, entornos naturais e vistas de excepción. Pasaron polo viñedo Perredondo de Martín Kodax, cruzaron as instalacións e viñedos da adega Mar de Frades e gozaron dun punto de avituallamento na adega Terra de Asorei. A ruta da Pedra da Auga, o Mosteiro da Armenteira ou o Monte Castrobe foron outros dos lugares polos que pasou o pelotón. 2 horas despois do pistoletazo de saída da ruta, atravesaba a liña de meta o gañador, José Gómez. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia.
A contorna do Castelo de Soutomaior acollerá unha nova edición da Cata Mateu Ruta do Viño Rías Baixas. A 8ª edición desta consolidada cita conta novamente co apoio da Deputación de Pontevedra, que ratifica o seu compromiso na promoción da enogastronomía no territorio que abarca este itinerario enoturístico. A 8ª Cata Mateu Ruta do Viño Rías Baixas terá lugar o próximo 17 de novembro e servirá como acto central para a conmemoración do Día Europeo do Enoturismo. As entradas, que custan 5 euros por persoa, xa están dispoñibles a través da web www.taquilla.com. As prazas son limitadas. O presidente da Asociación sen ánimo de lucro, Juan Gil de Araujo, explicou que esta actividade ofrece ás persoas amantes do enoturismo unha viaxe polos sentidos a través dos viños Rías Baixas das adegas asociadas, un percorrido pola vista, o olfacto e o gusto, que deberán agudizar ao máximo para formar parte do grupo de vencedores da cita. O programa da xornada central de conmemoración do Día Europeo do Enoturismo comezará cunha visita libre ao Castelo de Soutomaior. Poderase realizar a partir das 10 da mañá. Xa ás 11 dará comezo a 8ª Cata Mateu Ruta do Viño Rías Baixas. O catador Nacho Costolla será o encargado de guiar as persoas participantes na degustación dos 5 primeiros viños, explicando os principais detalles nos que se debe focalizar a atención. A continuación darase paso á segunda fase do certame, a cata a cegas. Dos 5 viños degustados inicialmente, presentaránse 3 que serán os que o público deberá acertar agudizando todos os seus sentidos. Unha vez concluída a actividade e coñecidas as persoas gañadoras, procederase a unha degustación de produtos galegos como conservas ou embutidos, elaborados principalmente por empresas radicadas na provincia de Pontevedra. Ademais, a xornada estará amenizada pola música en directo dunha banda. Dende a Ruta do Viño Rías Baixas reiteran o seu agradecemento ao organismo provincial polo seu apoio a esta iniciativa de promoción da enogastronomía. Do mesmo xeito, tamén agradeceron a Anfaco Cecopesca a súa colaboración na parte de degustación de produtos, xa que achegarán conservas galegas de marisco e peixe para que as persoas asistentes poidan armonizalas cos viños elaborados polas adegas asociadas á Ruta do Viño Rías Baixas. O restaurante efémero Nave 9, froito da colaboración entre a Xunta de Galicia e o Grupo 9, abriu as súas portas na cidade de Oporto para promover a enogastronomía galega durante o outono. Ata o vindeiro 17 de novembro, os cociñeiros do grupo realizarán as súas creacións neste establecemento temporal, situado no Hotel Carris Porto Ribeira. A directora de Turismo de Galicia, Nava Castro, participou no acto de preapertura, dirixido á prensa estranxeira e portuguesa, onde se recreou a esencia de Nove a través do menú degustación que se ofrecerá a todos os clientes e que está elaborado polos 22 chefs do grupo para exportar a alta cociña galega no mercado portugués e favorecer así a internacionalización da oferta enogastronómica galega. Nave 9 ofrece servizo de ceas de martes a domingo cun único menú degustación que consta de 9 pasos, un aperitivo, 2 entrantes, 2 pescados, 2 carnes e 2 sobremesas. Poderás optar por incluir unha maridaxe de viños. O restaurante itinerante permitirá reunir nunha única iniciativa 22 chefs de prestixio que suman 8 estrelas Michelin e 20 soles Repsol e funcionará como embaixador da gastronomía galega en Portugal. Con esta iniciativa a Xunta promove a internacionalización e desestacionalización do destino galego nun mercado de gran potencial como o portugués, o primeiro mercado internacional para Galicia e que recibe numerosos turistas estranxeiros. A marca Enoturismo Galicia, que agrupa establecementos e adegas das 5 rutas do viño galega, será a protagonista dun workshop en Madrid o luns 28 de outubro. No Hotel Madrid Center, a partir das 7 da tarde, será sede esta acción profesional, na que se vai poder coñecer a oferta de 30 empresas da Ruta do Viño Rías Baixas, Ruta do Viño Ribeiro, Ruta do Viño Ribeira Sacra, Ruta do Viño Monterrey e máis da Ruta do Viño Valdeorras. Entre os obxectivos desta actividade están promocionar Galicia como destino no turístico e servir como punto de encontro para o sector, as súas empresas e profesionais. O Clúster Turismo de Galicia organiza este evento co apoio da Xunta de Galicia, a Axencia de Turismo de Galicia. Entre os convidados a esta cita están axencias de viaxe, empresas organizadoras de congresos e eventos, prensa en xeral, profesionais dos sectores de MC e MICE. Impulsada polas 5 rutas do viño en colaboración co Clúster Turismo de Galicia e con Turismo de Galicia, Enoturismo Galicia é unha marca paraugas baixo a que se agrupa
atopa a oferta no turística dos 5 vieiros do viño galegos: Rías Baixas, Ribeiro, Valdeorras, Ribeira Sacra e Monterrei. O seu obxectivo é o adoptar unha estrategia común por parte das rutas do viño que permita dar a coñecer o patrimonio vitivinícola do país de xeito conxunto, promocionando o enoturismo e a enogastronomía, especialmente de fronte ao exterior, así como xerar sinerxias entre as 5 rutas. A través da súa web www.enoturismoengalicia.com infórmase das novas e recursos no seu eido. Neste portal tamén se ofrecen plans turísticos. Mar de Frades pon en marcha unha actividade para mergullar os seus viños no outono. A adega propón unha visita especial ás súas instalacións, na que se contará con especialistas sobre os cogumelos que crecen nesta estación en Finca Valiñas, ao redor da adega. A intención é descubrir dende outra perspectiva a terra onde nace Mar de Frades, ademais de gozar dunha maridaxe de cogumelos cos viños da adega. A visita celebrarase os días 2 e 9 de novembro nas instalacións de Meis e incluirá un paseo guiado co equipamento necesario en Finca Valiña, unha masterclass sobre micoloxía, a visita á adega e un menú degustación de viño e cogumelos. O custo é de 35 euros por persoa e é preciso reservar a actividade a través do teléfono ou do mail da adega. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia.